decorría o ano 1956. E os noticieiros documentais eran o elemento informativo por excelencia que o réxime franquista empregaba para informar dos seus logros. Estas informacións, cociñadas á súa maneira, eran o inicio obrigado de calquera proxección cinematográfica. Friol nestas datas carecía de cine, aínda tardaría uns anos en ter unha sala de proxeccións. E, por outra parte, carecía tamén da notariedade suficiente para que unha nova das características que aquí tratamos tivese a cubillo no noticieiro propagandístico do réxime. Se non fosen estas dúas razóns, ben podería ter un oco no famoso nodo e poderíamos ver o que algún sector do concello viviu como xornada histórica. E así pasamos a relatala. O día 23 de outubro foi o elixido para realizar a inauguración da Casa Cuartel. Iniciáronse os actos ás 12 da mañá, cunha misa solemne oficiada polo párroco de Friol, don Eduardo Fernández Penelas, asistido por numerosos sacerdotes doutras parroquias do concello. Presidiu os actos o tenente coronel da Garda Civil, don Pablo González Angiano, acompañado polo señor alcalde, don Enrique Camoira, e outras autoridades civís e militares. Rematada a misa, formouse unha comitiva na que abría a marcha a señorita Lourdes Camoira, acompañada das súas damas de honra, que portaban a bandeira que o concello obsequiaba ao posto da vila. Esta era escoltada pola escuadra de gastadores da Garda Civil. Ao chegar á esplanada do novo cuartel, procedeuse a bendición deste e da bandeira. A continuación, a señorita Camoira pronunciou unhas palabras profundamente emocionada por ser a madriña e portar o estandarte que ia entregar a benemérita. As súas verbas reflectían o sentir dos alí presentes con evocación aos valores do corpo e da patria, como era mester naqueles momentos históricos. Seguidamente, o tenente coronel señor Angiano fíxelle entrega á dama dun ramo de flores, pronunciando con sabido discurso onde se saltaban os valores patrios, rematando cos vivas de rigor a España e ao caudillo. Posteriormente serviuse un xantar para despois celebrarse unha festa verbena que durou ata altas horas da madrugada.